son vehículos que están prácticamente eh, moi cuidados, impecables, son coches que que, bueno, que, que non se ven todos os días ese tipo de coches eh, e, que a xente, sobre todo a xente maior, lle encantan esos coches. Despois hai os críos, os nenos pequenos, que estos, bueno, pois, pues, eh, recorda xa máis pois, pues, o popular SEA 600, que tamén vendrán, por suposto, xa eh, 850, o 127, todo este tipo de, de coches así pois son os que os que un pouquiño, bueno, chaman a atención a a xente máis xoven, vamos. Agradecerlles que pensaran en nós, que pensaran en Cambados para eh facer esta concentración de vehículos antigos e eh prestar isto da nosa colaboración para que se poida levar a cabo da forma máis satisfactoria para todos e que poidan pasar unha tarde moi agradable eh aquí en Cambados e que os veciños e veciñas de Cambados pois a súa vez poidan ir a ver, a admirar e ver como como funcionan todos e en que este perfecto estado de conservación están todos estes vehículos que moitos deles son joyas sobre sobre rodas.